Por segundo ano consecutivo, Rianxo celebrará a carreira andaina nocturna solidaria Castelo da Lúa. Será o próximo sábado 12 de agosto, a partir das 9:30 da noite, con saída dende a propia praza do Concello. A actividade está organizada pola Sociedade Barbantia Roda, en colaboración co Club Atletismo Rianxo e o propio Concello. Tanto a carreira como a andaina terán un carácter popular, con perfís e distancias accesibles a calquera tipo de persoa. O que se pretende dende a organización é acadar unha alta participación na proba e que sexa unha gran festa do deporte. 6.500 metros que teñen de proba, que é unha proba moi asequible a casi todos. Todos os que incluso fan moi pouquiño deporte poden chegar a facer esta proba. De feito, quixemos facer esta distancia pequena para que a xente se anime a colaborar e a correr. E a andaina, unha andaina moi simbólica, 4,5 km, que vemos que tamén é moi sinxela e pouco máis. A proba volverá a ter un carácter solidario. Todo o recadado irá a parar á Asociación de Persoas con Diversidade Funcional Ámbar, un xesto que agradecen dende a entidade. Me parece unha acción preciosa, xa yo comentaba a Manolo, o responsable da área de deporte, que creo que vai a ser unha actividade moi de disfrutar, de pasalo ben e de vir, os que corren, porque corren, e os que camiñamos, que nos gusta camiñar, camiñar cos nosos pequenos, que tamén é unha forma de participar. Dende o Concello fan tamén unha chamada á participación, pois a ocasión ben o merece. Vai discurrir por lugares tamén emblemáticos do noso Concello e vai ser tamén un momento de disfrute. É unha andaina que xa o primeiro ano tamén tivo moita aceptación e esperemos que este segundo ano incorpore, xa digo, non só deportistas que queiran correr, senón tamén xente que simplemente pense en dar un paseo e pensen tamén no labor solidario que exerce a asociación que preside Milagros, como é a Asociación Ámbar. Ademais da propia participación na carreira ou na andaina, tamén se pode colaborar coa iniciativa a través do dorsal 0, facendo unha doazón polo importe desexado. As inscricións poden realizarse en liña ata o vindeiro xoves 10 de agosto na páxina web de M-Sports ou de xeito presencial na propia Praza Castelao, ata 15 minutos antes do inicio da proba.